Hola, ¿qué tal? Aquí estamos, na Playa de Leis, unha das playas máis bonitas que hai na Costa da Morte. Estamos ca familia Tizón e cas tres princesas que temos con nós e estamos disfrutando dun día deses que hai bonitos na Costa da Morte. Uxía, Camariñas, xente de Vigo, xente de Ourense, xente de Boiro. Xente de Boiro, temos de todo aquí. E aquí estamos disfrutando en familia e pasando o ben. Así que vamos alá, vamos camiñando, vamos pasear pola playa. Aí. A ver, mirar para allí, para la cámara. Mira, 1, 2, 3. ¡Viva Costa da Morte! ¡Viva Costa da Morte! ¡Viva Costa da Morte!